Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinga. Son abundantes os artistas que resultan a base do proxecto cultural Nós, a xente do redor. Pero ninguén dubidará que a polifacética Marina Sánchez é un deses piares coa súa especial sensibilidade, a súa capacidade de traballo e con ise don da ubicuidade que parece posuír. Mantén esa unión entre os máis de 100 colaboradores que dun xeito ou outro poñemos o noso graniño de area, cada un coa nosa particular idiosincrasia, que ela coñece e distingue á perfección, pero que non solo é ese pilar, senón que tamén é unha gran poeta que sempre regálanos algún dos seus admirables e sentidos traballos. Hoxe poñerei voz ao que Marina nos ofrece no número 17 da nosa revista, titulado Tempo. Tempo. Senta aquí, tempo, conmigo, que imos falar do amor, da vida e da morte, e do inmenso que é o mar, do chiar dos paxariños anunciando na mañá a alegría do camiño, a onde ese seno os levará. Sendas, vereas, atallos, sucos de raíz e sal, fonte doce que me sabe a lume de lear. As flores e as bolboretas fanlle cóxegas ao vento e choran coa lúa chea presas do seu pensamento. Morriña levas no colo, contigo dentro. Non che dá pena que todo se volva vello? Tempos de vivos e mortos, tempos efémeros, tempos vidos, tempos idos, tempos eternos. Todo se converte en ti esvanecendo, vibrando, quedan as sedras no campo santo. Un tras outro soñaremos, e a linaxe vai pasando. Somos fentas, follas secas, vimbios que ti vas cimbrando, carnes de barro que domas con luz de mago. Somos terra, somos auga, seremos aire e luceiro, somos bágoas recordando ao pé do sacro cruceiro. Sabes brincar coma un neno, coma sabio dar consello. Todo somos, nada somos, arrolados no teu seo. Tempo dourado da vida, deixa que che lance un verso, mentras che quento as manciñas, que están de frío tremendo. Grazas, Marina.